aldeas, de esas parroquias, Lorenzás e Alvarellos, vamos a limpiar, se hai acordo co propietario, nos non vamos a entrar a ningún sitio, se non é co consentimento do propietario, se o propietario firma o acordo, nos nos encargamos de limpiar, pagando o propietario 35 euros por cada 1000 metros, ou 350 euros por hectárea. É decir, hai que coller as fincas que están na franxa dos 50 metros, sumar os metros, e sabe cada un de vostedes que por cada 1000 euros, que por cada 1000 metros, 35 euros. É un coste, sabémoslo todos, moito máis baixo do que gastaríamos se tuviéramos que pagalo a unha empresa. E aí, quen vai entrar é unha empresa pública, neste caso, se haga, que vai facer a limpieza das fincas, correndo con todos os gastos. É decir, custe o que custe, o propietario só ten que pagar 35 euros por cada 1000 metros e nos facemos a limpieza. E iso durante 4 anos. Firmamos un convenio de 4 anos. Que se alguén tiña abandonada a finca e o ano seguinte nos di, pois quero ter huerta ali, planta a súa huerta, non hai problema ningún. Nos non lle quitamos a terra a nadie. O que facemos é mantela limpia para que en vez de estar chea de mimosas e de silvas, este completamente limpia. A un coste, veciños e veciñas, que non será pagado en ninguna outra parte, porque 350 euros por hectárea, 35 euros por cada 1000 metros, é moi barato, é a cuarta parte do que nos temos estimado que costaría se se ten que pagar a unha empresa.